Por que te quero? Porque te quero, de Baldo Ramos. Pois é certo que poucas veces traemos poesía, pero bueno, intentaremos irla metendo así máis pouco Hai a que pouco. metela. Quizá cóstanos máis a todos un pouco a Sí, a min moito, poesía. a min ler poesía En cóstame xeral, moito. a xente cóstalle máis a poesía, Mas así sempre que digo o pouco a mesmo, non pouco sei ler poesía. temos que, bueno, pois iso é Pero práctica, é un hábito, efectivamente. Bueno, efectivamente. pois Baldo Ramos trae este Porque te quero, que vai dirixido a nenos e penso que pode ser fácil de entender por eles, porque el parte dunha base. Baldo ten dous rapaces, bueno, un neno e unha nena, entón di que moitos destes poemas pois naceron dalgunha ocorrencia do seu fillo ou dalgún dibuxo da súa filla, non? Por iso digo que pode ser que eles o entendan mellor, non? Porque, por Son as exemplo, súas unha musas, deles, non? claro, un dos poemas titúlase Papá, entrouche algunha vez oxíxeno no coco? Ou o círculo das preguntas, sabes, como son os rapaces, empezan con unha Por pregunta e qué? E por continúan. qué? E por qué? E hai un, por exemplo, a mí que me gustou moito, porque titúlase ese, o círculo das preguntas, entón empeza, cando acaba o mundo, despois empeza outro, e pa un papá dubidou. Continúa o poema e ao final de todo o pai pregúntalle, enténdesme, non si? E a contestación do fillo é, coido que si, papá, pero ti enténdesme a A min. min. Así que penso que aquí podemos aprender todos un pouquiño. Así que, para E non empezar só con de poesía, poesía, sinón porque te da quero. vida mesma. Pois xa saben, supoño que precisamente porque quere aos seus fillos Bueno, sai Baldo Ramos é poeta, é dicir, el poeta xa ten libros de experiencia. poesía para Sí, adultos tamén, pero aquí pero métese. pareceme moi orixinal, creo que está ben que empecemos ca poesía para nenos. Que vouche dicir unha cousa, tal e como son estas poesías, tamén son para ti e para min, eh? Así que xa saben, en principio son para nenos, con unhas ilustracións E realmente parten desa idea, porque parten de son o que nenos, dixemos antes, claro, son parten de nenos. as musas, pero con unhas ilustracións moi bonitas de cada poema, un libriño pequeno, pero moi sustancioso, así que xa saben por que te quero.